Ola, cascarilleiros, comezamos esta serie de vídeos curtos para celebrar o Día das Letras Galegas que demos en chamar 17 curiosidades sobre Galicia o mailo galego para o 17 de maio. Comezamos, dado que hoxe é o 1 de maio, non celebrando o Día do Traballo, moi importante, xa que a festividade internacional que se celebra hoxe é reivindicar a loita de tanta xente que pelexou porque hoxe en día traballáramos nunhas condicións laborais dignas, loita que está todavía sen rematar. Mais nós imos centrarnos nunha celebración propia de determinados lugares de Galicia que é a Festa dos Maios e que, segundo o noso director de marketing, os cascarilleiros temos que coñecer, porque é certo que en Coruña non é unha festa habitual porque Coruña é máis pesqueira que Labrega. Antes de comezar a ver que ven sendo a Festa dos Maios, indicarvos que todas as fotos que acompañan este vídeo son cesión do noso director de marketing e foron sacadas en Vilagarcía de Arousa, que é un dos lugares nos que se celebra tradicionalmente esta festa en Galicia, xunto con Redondela, que eu tiven a sorte de visitar hai anos, e en Ourense. Se ven en Redondela e en Vilagarcía é habitual que se celebre o 1 de maio, mais en Ourense fano coincidir co día 3 porque tamén o día da Santa Cruz. De onde ven a Festa dos Maios? Polo visto, é unha festa que ven da tradición prerromana e marcaba o inicio da primavera, que é o momento no que os labregos recollen os froitos do traballo de todo o ano. Polo tanto, é a festa principal do ano. En que consiste a Festa dos Maios? Pois construen unha estrutura de madeira sobre que se dibuixan distintos motivos con flores de temporada, pois fiunchos, fentos, algúns froitos como ovos e os bugallos que, polo que nos conta o noso director de marketing, en Vilagarcía chaman coquitos. Na zona de Ourense son máis tradicional os maios cónicos, como que vedes aquí, e reciben tamén o nome de maios as cantigas que se elaboraban eses días para criticar ou para destacar aspectos cotiás ou especialmente relevantes do lugar no que se celebraba a festa. E para rematar, e a título de anécdota, coméntanos o noso director de marketing, axuntando tamén esta imaxe, que é habitual en Vilagarcía que os coches o día 1 de maio, pola Festa dos Maios, que leven unha ramiña de xesta no limpa-parabrisas, porque a xesta ten un carácter protector. De feito, nas celebracións tradicionais dos maios adoitaban colocarse nas portas para protexer os habitantes desa casa e agora seica se colocan nos coches para protexer tamén aos que van dentro deles. E con isto confío en que vos quedara unha curiosidade resolta ou que vos provocara unha curiosidade. Si foi así, tedes un poema de Curros que se chama Aí ven o maio, no que describe dun xeito crítico esa festa, que podedes atopar tamén musicado en diversas versións. Así que eu quero animarvos a que indaguedes nesta festa, inda que non vos sexa propia. Graciñas.